As aventuras de Tintín, o asunto Tornasol. Imos ter unha boa treboada, Milu? Chámome Tintín, profesor. Son amigo do profesor Tornasol. Pecha todas as fiestras, Tintín, forte. Non hai treboada que asuste a un vello lobo de mar como a min. Impresionante. É efectivo. Comunica co xefe. Entendido. X3 a cuartel. X3 a cuartel. Estamos no castelo de Mulensar. Os informes son exactos. Cambio. Estupendo. Preciso todos os datos, guste o que guste. Continuade. Quen é? Pase, meu querido colega. Esperaba. Entre no meu laboratorio, profesor. Pero antes de nada, xa que é un asunto ultra secreto, pídolles aos seus amigos que o agarden a vostede nesta sala. Teñen que perdoar, pero todas as precaucións son poucas. Gracias, Tintín, por nos entregar o profesor Tornasol. Atenda aquí, meu irmán. Misteriosas explosións provocan estragos considerables. Unha forza descoñecida que desconcerta aos sabios. A policía está avergonzada. Avergonzada. Nós somos da policía e non nos avergonzamos de nada. E non imos colaborar nese misterio de misterios. Señores, teño unha explicación. Cometín un erro espantoso. Non tiña nin idea de que había un helicóptero cerca do laboratorio. A verdade é que sospeito que sí. Non sabía que Catalina fose tan potente. Diga. Sí, son o profesor Brecel. Quen? Tinqué? Ah, sí, sei quen é. Como? Non entendo, señor Tintín. Suba, xefe, o tempo voa. Hósperas, tráfico. E ven detrás. Que pena, xefe. Os bombeiros non chegarán a tempo de salvar a Tintín. Coiro, outro que se cree Fitipaldi. Espera que aí che vou. En fin, meus amigos, libráronse por moi pouco. De non ser polos bombeiros, xa non o contaban. Diga. Sí, é a comisaría central. Como? Un motorista? Espere un momento. En que coche di que ían os secuestradores? Ei, alto, cuidado! É o coche dos secuestradores. Chama ao cuartel xeral. Atención a todas as unidades, atención a todas as unidades. Os secuestradores saltaron un control no punto A. Continúan en dirección oeste. Non corren riscos, actúen con precaución. Xa está, compañeiro. Conseguimos deixalos atrás. Pero quen ven aí? Sardiñas en lata. É un helicóptero. E parece que nos segue. Cala dunha vez. Veña rápido, aínda estamos en augas territoriais. Quen son eses chalados? O máis novo, Tintín, está ferido leve. O médico de a bordo ten o seu cargo. E o capitán Haddock descansa cómodamente no meu camarote. A operación Tornasol foi un éxito. Temos connosco a bordo a Tornasol, a Tintín e o capitán Haddock. Levarémolos a Borduria para interrogalos. Víchelo. Acaba de saltar dunha ambulancia. Que extraño. Vamos ver que sucede. Alto aí, mozo! Documentación. Isto que é? Socio do club de Tintín. Tintín, onde vai? Alto, quieto un disparo. Non podemos permitir que fuxa. Como di? Que fuxiu? Será unha broma. Incompetentes! Ese fallo non vai quedar impune. Quero a Tintín vivo ou morto. É unha orde. Xa o poden encontrar. Inútiles. Vou nos poder andar. Irán a primeira liña, cando haxa. Pero o profesor e mailo capitán Barbudo non escaparán, porque do cárcere de Darko ninguén foxe. Imos falar co tal profesor. Vai, ti oiches. O coronel Cruel non anda con Andrómenas. Menos mal que temos as estradas controladas. Mira, parece que experta. Tivo moita sorte, amigo. Rescateino no medio do río. Non pode ser. Deron a súa descripción. Están as estradas vixiadas. Vai para a cidade, avó. Suba os barrís atrás, que o levo eu ata lá. Veña, non me quere acompañar. Non será que leva contrabando neses dous barrís? Responde perfectamente á descripción, Tintín. Atención todas as unidades. O vehículo sospeitoso vai en dirección ao centro da cidade. Establezan controis no perímetro do sector da ópera. Temos as rúas pechadas, non escaparán. Policía, socorro! O camión! O ladrón! Roubaron o camión! ¡Quietos! Xa sabía eu que pasaba algo. Este é o meu camión. Que fan no meu camerino? Espera un momentiño, coronel. Estaba a mudar de roupa. Sinto verdadeira antipatía polas autoridades de Borduria. Voulles axudar, meus amigos. Rápido, ocúltense no guardarroupa. Levan a asinatura do coronel. Deixen aquí o coche e acompañen. Policía secreta, director. Déixeme ver os papéis. Unha orde de liberación para o profesor Tornasol e o capitán Haddock. Espero que o coronel Cruel saiba o que fai. Son uns impostores! Gardas! Deteñan eses homes! Exacto.
E saben cal é a pena por intento de evasión do cárcere de Darkow? O pelotón de execución. Ten que perdoar, señor director, pero con tanto alboroto esqueceunos cargar o lanzagranadas. Que? Como tardastes tanto? Estaba desbloqueado. Ai, sí. Que plan perfecto. E despois? H1 a control de terra. Acabamos de ver os fuxitivos no muro leste da torre. Que hai hoxe de cea, cociñeiro? Patacas cocidas. Un taque. Sálvese quen poida. Apóstoche que iso non é capaz de repetilo. Capto unha conversa entre un tanque e un helicóptero. Seguro que son os espías. O radiocompás indica que veñen cara aquí. Moi ben, prepararemosles un recibimento. Tamén te recibimos nós, Tintín. Preparados para disparar? Veña! Fogo! Apartade! Vou nos aniquilar. O piloto a piloto. Obxectivo divisado a 6. E agora ofrecémoslle as últimas novas. Acabamos de saber que Borduria lle pediu unha tregua a Sildavia.